O director deste documental invítame a unha entrevista e parece ser que está establecido que as primeiras palabras non sexan unha resposta a preguntas que el xa ten preparadas, que tería que ser unha especie de presentación, supoño que un tanto breve, que eu teña que facer de min mesmo. Ben, como eu son disciplinado, polo menos nestas cousas, eu sométome a esa indicación. Nacín o 28 de novembro de 1928. Nacín na rúa Uruzaiz, nunha taberna que tiñan meus pais, que se chamaba El Recreo. Aí nacemos dos 4 irmáns que somos, todos menos o maior. Vivía nunha taberna onde había ferroviarios, mozos de estación. Eu oía moito galego, que era o idioma de meus pais, entre eles, pero non deles cos seus fillos. A nós educábannos para señoritos. Ímonos de Vigo e vamos estar na aldea en Ventosela desde o 1 de xaneiro do ano 38. Eu 15 ou 20 ou 25 días despois son xa plenamente galego falante. Se o meu pai non fora un aldeán máis, pois non sería o que é, porque penso que de aí ven todo. Toda a súa reflexión, a súa implicación nos temas sociais, en todo ven da súa vida. E penso que, como lle pode pasar a calquer persoa, os anos mozos, os anos de neno, son os que máis marcan. Eu fun educado na cultura popular, eu fun educado nas cántigas, eu fun educado nos refráns, eu fun educado nos aturuxos, eu fun educado na lareira, eu fun educado no adro, eu fun educado, desgraciadamente para min e para tantos outros, na escola do nacionalcatolicismo. Cos seus ollos e oídos permite ver aquelo que lle parece ben e aquelo que non está tan ben. Descubre nese personaxe, ese canteiro a que interviña tamén na casa familiar, descubre aí a persona que quizás tiña estímulos de liberdade, que tiña estímulos de xustiza, probablemente son esos elementos que quedan prendidos na memoria, na retina, no ouvido lonxe e se conserva ao longo da vida. Canto máis penso naqueles anos da miña vida, máis vexo ese cadro de tristura, de mediocridade que foi o franquismo. Fago o bacharelato en parte en Ribadavia, moi tarde, como tantos fillos de labregos que estudiaron o bacharelato, que foron poucos. Logo terminei no Instituto Santa Irene no ano 48. Xesús tuvo no Ribeiro chegar ao Ribeiro unha fortuna que foi entrar no Colexio Academos de Ribadavia, onde estaba o pai do amigo Graña,
e que foi un home que lle imprimiu pois, un amor polas humanidades, determinoulle, digamos, a súa vocación e os seus entusiasmos. Era un líder, é dicir, en Ventosela ele era o compositor dos villancicos. No ano 50 eu escoiteille ao Xesús cando trouxeron a imaxen da Virxen de Fátima, que anduvo paseando por todas as parroquias da provincia de Ourense. Xesús, desde o balcón da súa casa, deu un discurso. Ele debía ter, calculo eu, que 20 anos. Pero, claro, xa era un home con un enorme éxito, traducido incluso pois, aos seus amoríos, porque, claro, foi o primeiro universitario da familia. Era un estudiante pobre e daquele era un licenciado pobre, polo tanto empecé a dar clases no ensino privado, recordo na Academia Frebel en Madrid, onde impartía clases de lingua, de literatura, de filosofía, de historia e de latín. Así estive un ano completo e o inicio do ano seguinte operaronme de apendicite, viñen para a aldea convalecente e preparando oposicións a cátedras, a miña primeira cátedra que a fixen un ano despois, no ano 56, foi a cátedra de Lingua e Literatura Española na Escola de Magisterio de Santiago. Este estudante novo, Xesús Alonso Montero, que estuda románicas en Madrid, hai un compañeiro que lle fala de un intelectual, de alguén que ten libros de Galicia, sorprendentemente e sorpresivamente para Xesús Alonso Montero, libros en galego, non? E que o vai coñecer e efectivamente a primeira visita tórnase na afabilidade, na comunicación, na apertura de Ben Chosei, torna e fai da mesa camilla de Ben Chosei un espazo de aprendizaxe socrático. Ele era o noso mestre do verán, na cociña da casa da miña avoa, ele poñíalle escola aos rapaces, e moitos rapaces, moitos amigos meus, claro, ele agora, como é un home importante, ainda agora me dicen, claro, eu fui un alumno do teu primo, porque claro, todos os rapaces de Ventosela no verán pasaron por esa escola de verán que ele institucionalizou ali en Ventosela, pero en Ventosela, el, claro, vivía como todos os mozos que estábamos esperando a ver por onde salía un fuego, coño, para ir a unha festa. E ali asistín á efervescencia que xa había intelectual e, en certo modo, política na Universidade de Santiago, que era unha efervescencia protagonizada por alumnos de corte máis ou menos galeguista e todos eles discípulos de Ramón Piñeiro, Méndez Ferrín, Ramón Lorenzo, Bernardino Graña, Blanco Losada e López Nogueira, Mourullo e Beiras. Como solteiro vivín aínda ese curso, caseime logo en Madrid con Emilia Pimentel Iglesias, compañeira miña de estudios, da que anos despois tería 2 fillos e unha filla, Emilio, Xesús e Sara. Xesús estuvo moi enamorado de Emilia, constame, pero Xesús xa iba por libre desde moi xovenciño. El tuvo sempre moi claro cal era o camiño que el tiña que seguir e non lle fixo caso a nada nin a nadie, porque el anduvo sempre por libre. Foi un home que lle dedicou a esa causa da fala galega e daquela, de alguna maneira, o avatar político que tamén lle ocupou centos, miles de horas, foi sempre por libre. É un heterodoxo. El nunca pode ser un seguidista de nada. É dicir, el ten que reconstruir todo aquilo que busque, que encontre no exterior, que tal, para integrar no seu propio ego toda unha serie de cuestións e circunstancias. Pero nunca pode ser un seguidista de nada nin de ninguén. Sendo ele especificamente profesor de lingua española, equilibraba moi ben con lingua galega, ou seja, que trataba a Juan Ramón Jiménez, pero casi a par Rosalía de Castro. Ao pouco tempo, dinos, que vos di para vos a rebeldía? E claro, isto para unhas rapaces daqueles anos, 59, 60. Nun colexio privado, como era o colexio Peleteiro, pois para nós foi terriblemente un descubrir vida, un descubrir horizontes e, sobre todo, un descubrirnos nós.
volvo a facer oposicións a cátedras de instituto, fun destinado ao Instituto de Palencia, levo aquela cidade e tantos amigos no corazón, e no curso 60-61 xa estou en Lugo. En Lugo vou estar dos 60 aos 76, que foron 16 anos deliciosos. Nunca tiven na vida tantas dificultades, nunca me levaron tantas veces á comisaría, nunca me meteron tantas multas gubernativas, pero volvería a vivir aqueles días, aquelas peripecias, porque cando se di por aí que a patria do home é a neneza, a infancia, eu digo que a patria do home é o territorio onde o home tivo esperanzas. Tiven esperanza de que caíra canto antes o franquismo. Tiven esperanza de que o franquismo fora sustituído por unha democracia máis xusta. Esa era a música espiritual que gobernaba a miña existencia, as multas gubernativas, os interrogatorios, un deles de 12 horas seguidas na comisaría de Lugo, volveríaos a vivir hoxe con verdadeira alegría. Cando eu coñezo a Xesús Alonso como profesor, o contexto político e social e educativo de Galicia, particularmente de Lugo, era o contexto daquelo que aínda eran longas noites de pedra. E ver sentado na cadeira profesoral alguén que é, por decirlo de alguna maneira, casi como a ti, non? Casi como o propio alumno, unha persoa que fala galego, que se expresa en términos de humildade, de sinceridade, de autenticidade, e, polo tanto, aquilo para min foi unha fonte de auga fresquísima. Un luns pola mañá chega a clase, diríxese a persona que é máis inocente, máis voluntariosa. Señorita Conchita, mire, resulta que me dejé los mandilones de los niños que vienen a la Neja en casa. ¿Podría decirle, ir a mi casa y decirle a mi mujer que le dé los mandilones? Sí, señor. Cuando iba a llegar a la puerta, dice, ¿a dónde va? Su obligación es estar aquí. Yo hoy lo mando por los mandilones y mañana la mando a comprar y pasado me la mando a entregar. Ustedes no son conscientes de sus derechos. A él criticaron moito os colegas, criticaron moito desde o punto de vista técnico. Decía, bueno, estáse divertindo nas súas clases, pois é un tipo alado, recoñecían eso, pero non aprenden, é falso completamente. É dicir, aprendimos literatura en serio, vamos, con Alonso Montero. Logo aprendimos a ler con certo sentido crítico, e aprendimos, bueno, eu creo que algo de civismo. Avant la lettre, que dirían os franceses, era unha educación para a democracia, 50 anos antes. Recordo que a noite anterior á miña primeira clase no Instituto de Lugo, eso debe de ser o 13 ou 14 de outubro de 1960, estiven horas e horas de noite na cociña, naquela casa da rúa Germán Alonso, 4 primeiro de Lugo, lendo na edición en castelán que é la literatura de Sartre, que era o libro que daquela facía a formulación do compromiso literario que máis interesaba ás persoas que, como a min, xa estábamos nos aledaños do marxismo. Eu era moi consciente, naturalmente, do tipo de profesor que era para os alumnos e do tipo de profesor que quería ser. Sin ser el alumno, por razóns históricas da Institución Libre de Enseñanza, a min dame a impresión de que continúa con esta estirpe, creo que engade un elemento máis que é o da sacralidade da palabra, esa sacralización do discurso, entre outras razóns porque tamén se quere sacralizar unha lingua, a parte da propia mensaxe. E, polo tanto, creo que el é un continuador extraordinario de precedentes como pode ser don Ramón Otero Pedrallo ou o propio Castelao. Entón, eu creo que a figura de Castelao
fascinou a Xesús Alonso Montero desde os primeiros momentos, como fascinou a de Curros ou a de Rosalía, porque, aparte da súa grande calidade, é unha persoa que se preocupou polos que sufren, por dignificar a lingua galega, porque ten un comportamento ético inmellorable, porque é republicano, porque é demócrata, porque é federal, pero éticamente, como conduta humana, é moi aproveitable, é un exemplo. Era un espello no que Xesús Alonso Montero tería que verse. Actúa pedagóxicamente, didácticamente. Saudaba ao entrar na clase, pousaba na mesa a súa carteira, borraba a pizarra se era necesario, e escribía un guión da súa clase, un guión clarísimo, 4 puntos. O esencial, que é o que importa, foi o que máis me sorprendeu del. Logo, utilizaba o don da palabra dunha maneira maravillosa, utilizaba a xestualidade, facíase crible, que é o que hai que ser. Eu creo que se facía crible porque tiña paixón e cría no que decía. Ten unha palabra engaiolante, non? Convincente. En segundo lugar, o seu método, eu iba a decir, un tanto socrático, isto de facer preguntas, etc. Eu creo que non. O que suscitaba era que nos mesmos nos fixéramos as preguntas esenciais. E, polo tanto, a partir dese terreo, tiñamos a impresión de descubrir o mundo sin necesidade de que nos guiara, aínda que no trasfondo, efectivamente, pois, estaba, digamos, a súa pedagogía. Era un mestre que abría os ollos. A cultura é unha cousa que abre os ollos, decía Pedro Petouto, e abre os ollos a través de empezar a cuestionar todo aquilo que dábamos por sabido, todo aquilo que era a ditadura, a soballante. Pero esa concepción da literatura xa está poñendo nas mans deles datos para que vexan en min un cidadán distinto, un cidadán que non está de acordo, coa situación. Por xenéricos que sexa isto, por difuso incluso que sexa isto, sin necesidade de facer unha proclama comunista ou de facer unha diatriba contra Franco. Unha persoa que dice, bueno, escribimos, para quen escribimos? Escribimos para os de abaixo ou para os de arriba? Escribimos en favor do verdugo ou en favor da víctima? Isto, aparte de que están ante un profesional da docencia que é distinto, están, evidentemente, se é que perciben en min sinceridade, están ante un cidadán que é distinto tamén. Porque el ten unha noción da literatura entendida, como debe entenderse sempre, non como unha visión nuclear do que é unha especialidade que ten que ver coa lingua ou coa lingüística. Evidentemente, a literatura é unha peza máis dentro dun complexo entramado social, non? E a literatura ten que estar ao servizo da sociedade. A literatura ten que ter unha finalidade. Tamén ten unha finalidade estética, evidentemente, unha finalidade artística, de beleza, pero tamén ten unha finalidade social moi potente no pensamento de Alonso Montero. E, polo tanto, todo o que afecta á sociedade afecta á literatura e ao contrario, non? Cando actúa públicamente está, de algún xeito, proxectando a súa lección, non? Cal é a súa lección? Hai que transformar a sociedade, podemos transformar a sociedade, temos que transformar a sociedade para un mundo mellor, onde as clases máis castigadas recuperen a iniciativa da historia, aquilo que poidan escribir a historia os que históricamente padeceron a historia, e nese compromiso está a lingua galega. É un filólogo polo amor ás palabras, polo que as palabras significan, é un filólogo porque as palabras son as palabras galegas, esas palabras galegas da Ventosela da súa infancia, do Ribeiro da súa infancia e dos labregos e da xente do común que viviu na periferia da infancia viguesa onde vivía a súa familia, que era unha infancia obreira.
O 1 de maio do ano 62 ingresei no Partido Comunista. Eu cheguei ao marxismo non por Marx, nin por Engels, nin por Lukács, nin por Gramsci, nin por Rosa Luxemburgo. Eu cheguei ao marxismo pola emoción moral que eu vin en 2 artigos de quen non era marxista, don Antonio Machado. Eu, un home que arrisca a súa vida e a da súa familia ao ingresar nun partido clandestino e como é o Partido Comunista, resulta que de marxismo casi non sabe nada. Ten a música moral de que aquele é un humanismo fermoso. E 2 meses despois, aproximadamente, o partido mandoume á Unión Soviética para que asistira como un delegado máis do Partido Comunista de España no interior a un Congreso da Paz, que inaugurou Khrushchev. Eu chorei, ou polo menos esvagoáronse os ollos porque vía ou intuía cousas que non me gustaban. Xesús Moscú vai a participar nunha reunión con Santiago Álvarez e con Fernando Claudín, donde, analizan algúns problemas e algunhas cuestións respecto á situación do partido e da oposición política en Galicia. Desa reunión salen algunhas ideas. O texto señala claramente que o camarada Montero aporta algunhas ideas sobre a necesidade de dotar dunha cátedra de lingua galega á universidade, de conmemorar os 100 anos da publicación de Cantares Galegos de Rosalía Castro e outra serie de actividades que tiñan como obxectivo articular os intelectuais galegos que xa estaban fraccionalmente traballando en Galicia. E don Xesús é unha persoa que eu coñezo cando sustitúa a súa muller dándome clase, 2 meses, todo máis 3 meses, pero que me fala por primeira vez daquela Rosalía que el tanto enfatizaba no R, e que eu leo por culpa dele. É realmente iso. E é un home cunha oratoria amable, unha maneira de falar amable e contundente, e é un home que crea a escola. Logo, máis tarde, doume de conta que é un home conflictivo, entérome de que hai movidas, hai historias. Era un lugar onde iban profes moi bons ao instituto, catedráticos moi bons que viñan represaliados. Tuve a oportunidade de coñecer que existía un Celso Emilio Ferreiro, con Longa Noite de Pedra, Uxío Noboneira, coa súa Letanía de Galicia, escritores que non se daban nas aulas, e que nas aulas dábase Rosalía de Castro e pouco máis, porque non estaba arreglada o ensino do galego. Entonces, por libre, os libros que caían nas librerías, íamos adquirindo, e ali era unha forma de reunirnos 6, 8, 10, todos alumnos de Alonso Montero. El sorprendeu-nos gratamente coa súa palabra, coa súa voz fluida e ben posta, distinta da do libro. Facíanos os exames de nota, preguntándonos por autores galegos, que estaba terminantemente prohibido. Rosalía de Castro, Curros, Pondal, falar en galego tamén. Sei que viñeron de ter un día ás aulas, sei que era amigo dos Rojillos de Lugo. Por aquel entonces non sabíamos nós o que era o Partido Comunista, nin sabíamos o que era enfrentarse a aquel espécimen enorme de dictadura. Fun a Santiago a estudar primeiro de Filosofía e Letras. E ali foi onde empecé a escoitar falar dun profesor de Lugo, Xesús Alonso Montero, que foi a Santiago a impartir unha conferencia á Facultade de Medicina, un espazo amplísimo no que estábamos abarrotando aquel espazo, e pasaba el polo pasillo, polo medio dos 2 bloques de presentes cara á mesa de actuación, e había unha ovación en pé, como se entrara un artista recoñecido e valorado no universo universal. Ali entereime, por a relación que eu tiña cos cregos de Ribadavia, de que
un tal Xesús Alonso Montero era un dos que estaban por ali comprometidos para que non se fixera ise en Coro. Xesús xa militaba naquela época no Partido Comunista e o Partido Comunista ali actuou moi fortemente organizando toda a cidadanía do Ribeiro. Era unha persona con predicamento naquele momento. O acto, en principio, era unha homenaxe a Celso Emilio que marchaba para Venezuela, pero como é sabido, foi aproveitado para facer un acto contra a construción do embalse de Castrelo de Miño. A min cargáronme con a historia de que tiña que falar en nome dos estudantes de Santiago. Éramos dous, cargáronos a dous, a unha rapaza que era Josefa Román Costa e a min, facer aquelo con centos de persoas ali reunidas a protestar contra o embalse de Castrelo, realmente foi algo histórico. Foi un altavoz tremendo para a causa antifranquista e iso sabíano ben as autoridades e deso tomaron nota dos que suscribiron manifestos e dos que, de algún modo, participaron como poetas, levaron a voz como escritores. É o noso caso, o meu especialmente, porque a partir de aí eu fui enfocado forzosamente ao servicio militar. Iso é un castigo. Ali naquel colexo, pois, o mes de maio íbamos todos os días a misa a facer as flores de maio, había exercicios espirituais, en fin, un rollo. E un día, don Luís encargounos un traballo sobre a auga. Eu cheguei a casa e dixen ao meu pai: non, que don Luís encargounos un traballo sobre a auga. Moi ben, pois vas facer un traballo sobre o problema do encoro de Castrelo de Miño. E alá chego eu ao colexio con aquel traballo sobre augas, don Luís mirando os traballos, de repente chegou o meu, está mirando tal, cada miralo, mírame e di: Alonso, esto es cosa de su padre, ¿no? Eu recordo así encontros de xente pois que ao final se puña a cantar o mellor, non? Cancións subversivas, digamos. Recordo pois as miradas que había que facer pola ventá, a ver se había unha parella de grises en fronte, vigilando a ver quen entraba, quen non entraba na casa. Eran situacións extrañas, non? Para uns nenos, como polo menos para min o eran. Entón, eso evidentemente repercutía, non? Despois, momentos de tensión, cando era detido nunha ocasión, entón, a repercusión foi moi grande, desde logo. Claro, na nosa casa, por exemplo, había un póster do Che Guevara, entón os meus amigos non podían entrar na miña casa, porque había que explicar moitas cousas, aí había cousas que eran entre rapaces de pouca edade, pois eran inexplicables. Que recordo de un xeito bastante profundo é que cando escoitaba a palabra comunismo, porque claro, chocaba co que había fora da casa. Entón a min a palabra comunismo sempre me deu un medo espantoso, hasta que deixei de telo. Como militante da UPG organizara unha colecta a prol das folgas de Ferrol do 72 e voulle entregar o diñeiro, que fora bastante, está publicado no Terratempo a cantidade, con outras colectas que houbera noutros lugares fora de Barcelona, fora a máis voluminosa. E voulle entregar a súa casa, onde vivía ali no Parque Rosalía de Castro, en Lugo. E aí
Encontrome con un Xesús Alonso Montero que ten un Che, un retrato do Che, e que falamos un anaco e me di eu son un mal marxista, se fose un bon marxista estaría morto como a él, sinalando ese Xesús, digamos, máis teatral, máis en escena, non? Ábreme as portas da súa casa e abre as portas á súa casa a un fillo de Guardia Civil, que podría ser, nin máis nin menos, estou metendo na casa, abrindo a porta a alguén que me conecta, sabe Dios que se pode enterar aquí de isto ou de aquilo, pode ir contar, non se sabe todo, non? O sea que aí está, bueno, é unha razón de máis para decir a persona é aberta, preséntase francamente un profesor ante un estudiante nunha actitude e nun traballo socrático de educación e de formación. As protestas de algúns pais e as sospeitas que tiñan as autoridades, o goberno civil e as autoridades académicas sobre o carácter de enseñanza que impartía Xesús Alonso Montero. O informe decía que as súas ideas non influían na súa valoración cos alumnos, pero por outro lado decía que Xesús confería ás súas clases un carácter político, que mostraba un radicalismo que os obxectivos da súa excelente docencia, por outro lado, pois eran obxectivos de carácter político, que era cooptar persoas. A familia sempre entendía os seus plantexamentos e o que percibía era unha preocupación polo que lle poidera pasar, non? Sempre notabas os comentarios, pois que pena, pois que mira que... porque vías o potencial que el tiña e como naqueles momentos pois estaban a punto de convertirlo nun delincuente. Preocupábanos desde ese punto de vista, preocupáballe fundamentalmente os tíos, os meus pais, a xente maior da casa. Ao posicionarse onde se posicionou, eso cerroulle moitísimas portas. Pero iso non fixo que el se doblegara, nin que el se rendira. El mantivo o seu criterio, que lle pareceu xusto, defendendo a democracia, defendendo a libertad, defendendo a cultura de Galicia, defendendo como vanguardista que foi. Tiña un campo moi fértil, e a prova que de a labor del, de que unha masa, podíamos decir, de alumnos del, pois, pasaron todos ao campo antifranquista. Dedícase a expandir unha idea, como se fora un predicador. El predica literatura castellana e dentro do que pode, sempre que pode, está facendo ciudadanía. Está impartindo leccións de ciudadanía, que é o que fixo el toda a súa vida. Libertade, igualdade, fraternidade. Esa era a asignatura que predicaba. Utilizaba a literatura, as jarchas, o Quixote, tal e cual, pero o que estaba xa era impartindo unha clase de educación para a ciudadanía, que era o que impartía en Lugo. El foi o maior fabricante de comunistas de Galicia. Entra no Partido Comunista pouco despois, digamos, de estar na súa clase, non? E o primeiro contacto é Xesús Alonso Montero, evidentemente. A relación seguiu tamén despois no mundo editorial. O mundo editorial é o momento no que Xesús Alonso Montero é o director da colección Área Longa, de Editorial Acal, donde eu empezo a traballar e son un dos editores, digamos, non? Os coeditores de todas as obras que ali se publicaron. Unha colección Área Longa que empezou con un libro mítico e polémico para moitos, que era o informe dramático sobre a lengua gallega. Evidentemente estaba poñendo un pouquiño en risco a miña condición de profesor, pero tamén era consciente de que tampouco a poñía tan en risco. Entonces eu estaba movéndome nesa franxa en que non dou un paso adiante porque pode ser perigoso, tampouco dou pasos atrás. Pero logo hai unha condición en min, unha condición que eu creo que temos todos os seres humanos, unha condición histriónica. E un profesor debe de estudar moi ben os recursos, os signos que emite e como os emite. O histrión que levamos dentro, nuns máis grande, noutros máis pequeno, en min non moi pequeno. Eu creo que
eu teño así unha certa tendencia á provocación. Casi en min é un recurso retórico. Eu sou consciente que exerce de provocador, sí. E ademais faino ben e crea a escola. Non sei, para aquel Lugo e para aqueles mozos que éramos moitos de nós temerosos, sobre todo os que non salimos á universidade, non nos cocimos naquelas carreiras que moitos que viñan da universidade presumían de correr diante da policía, non? Don Xesús é eso, é un elemento provocador, pero eu creo que, polo menos, teñolle un profundo respecto, diga o que diga e opine o que opine. O home que non sabe calar, o home que é incapaz de calarlle a mentira, de calarlle a injustiza, o home que é incapaz de soportar o silencio. Naquel momento, vivir nese silencio era castrarse. E Xesús nunca se deixou castrar, nin se quixo castrar. E, polo tanto, iso trouxe complicacións. É moi difícil ser correcto se realmente tiñas ideas, conviccións, e, como decimos, mal xenio. Podrías dicir, mala hostia, contra todo aquelo que non che gustaba, que era, a todas luces, abusivo e impresentable. Terminado o curso 75-76, viñen para Vigo e desde o 76 vivo en Vigo. Seguín sendo catedrático de instituto ata que pido a excedencia porque son profesor de literatura española no colexio universitario que daquela dependía da Universidade de Santiago. E logo xa bastante serodio, xa bastante vello, ou polo menos non moi novo, fago oposicións á literatura galega, primeiro á praza de titular, e logo, cando eu xa teño 62 anos, eu volvo a facer oposicións. Eu sempre digo, medio en broma, medio en serio, que me paso a vida ou na oposición ou facendo oposicións. Oposito a que é realmente a primeira cátedra de literatura galega que hai na Universidade de Santiago e que eu rexentei ata que me xubilei. Había unha tensión moi grande por un certo, a ver quen hexemonizaba unha certa corrente de esquerda entre a corrente nacionalista da UPG, máis ou menos, PSG, UPG, e o PCG, non? Onde estaba Xesús. Entón, pois, nos mirábamoslo mal. Realmente, logo, eran moi criticadas as súas teses que están no libro que é tan importante do informe dramático de la lingua gallega, aquelas teses que tiña sobre o bilingüismo, etc., pois eso era como motivo de moita crítica, e incluso se organizaban unha especie de boicots ás súas conferencias. Xesús era unha persoa, unha especie de rara avis, non? Naquel momento, sobre todo falo dos momentos previos a súa entrada na universidade, tamén polo contexto político, porque os nosos compañeiros que eran comunistas normalmente entendían a causa da lingua galega mal,
porque eles pensaban nunha internacionalización que desde logo non pasaba polo cultivo da lingua propia. Non vexo eu porque hai que ser internacional con lingua allea, pero o feito é que era así, non? Xesús non. Xesús era un comunista coñecido que defendeu sempre esa posición política, mesmo en tempos en que non era fácil defendela, pero ele sempre militou do lado da causa da lingua galega. O Partido Comunista non tiña unha elaboración do feito lingüístico e do feito cultural galego. O que pasa é que, claro, a miña actitude ante os textos galegos e ante a lingua galega, claro que era a actitude dun marxista, porque eu que son o creador da sociolingüística en Galicia, poño o acento en que o galego era unha lingua de pobres. Eu sempre poño como unha lección magistral que eu oín de pequeno a un rapaz, fillo dun médico en Ribadavia, que viu pasar un fato de xitanos, descalzos, escalazados, sucios, cotrosos, e o neno dixo: mamá, mamá, son pobres e hablan en castellano. Polo tanto, eu sí que aí estou no verdadeiro marxismo ante a lingua, sin que se decatara moito o Partido Comunista e sin que se decaten os sociolingüistas que aínda hai hoxe. O traballo del neste sentido podemos decir que foi pioneiro. No ano 1912 publicara un señor que se chama Manuel García Blanco, un libriño sobre a decadencia e rehabilitación da lengua gallega. Bueno, pois tiveron que pasar prácticamente 50 anos, ata o ano 68, non se volveu a publicar nada semellante a este opusculiño de Manuel García Blanco, que foi o que compre saber da lingua galega de Alonso Montero, no ano 68. E a partir de aquí, pois, cunha cadencia máis ou menos de 1, 2, 3 ou 4 anos, case non houbo ano en que non fora sacando algún libro que versase sobre, ou ben sobre o estatus da lingua, ou ben sobre o corpus, é dicir, sobre a constitución do galego como lingua literaria. Foi un profesor, é un profesor, que ten un discurso propio, non fala do que outros falan, non di o que outros din, non repite unha lección aprendida. El sempre crea o seu propio discurso, sempre con un dominio auténtico da bibliografía, dos textos dos autores. Entón, aí emerxe todo o que ele leva dentro. É dicir, ele é un erudito, un sabio, sen dúbida. Todo iso está sustentado por esa paixón cívica, por esa paixón política que el ten. É dicir, que cando fala como sabio, como erudito, como historiador da literatura, faino tamén como apaixonado. Sempre lle sai fora iso que dicía Machado, dicir, sempre lle sai fora a luz do corazón. Resultou para min algo moi revelador, incluso diría que impresionante, sobre todo pola forma en que se presentou. Chegou ali, simplemente dixo 3 ou 4 frases que serían máis ou menos as seguintes. Son o vou ser o voso profesor, o profesor de vostedes, que nos trataba de, non nos tuteaba, vou ser o profesor de vostedes de literatura, do 5º curso de Filoloxía Galego-Portuguesa, vou abordar a literatura galega, a historia da literatura galega desde 3 premisas. Eu son republicano, son ateo e son comunista. E desde esas 3 premisas vou explicar durante este curso a literatura galega. O que eu quería facerlles ver é que, primeiro, que eu tiña dereito a dicir iso, porque se cadra, se a miña clase era de 9 a 10, se cadra de 10 a 11, tiñan clase de historia, ou de comentario de textos, con un profesor que era católico, polo tanto crente, que podía ser monárquico, e que explicitara ou non, ia explicar a materia desde esas premisas. Conmigo, téñeno claro desde o primeiro día, eu non engano a ninguén, eu vou explicar desde esas premisas, consciente de que, aínda que esa é a miña verdade, vostedes viven nun mundo plural e que o profesor que ven é distinto e o que ven despois tamén é distinto e vostedes teñen o privilexio de recibir en clases dunha pluralidade de voces que eu non tiven. El sabe para quen está falando.
pero cando está falando nun colexio, que quizá é máis complicado falar para nenos pequenos, non? Entón, falarlle, por exemplo, de Rosalía, que é Rosalía, ou como hai que entender a Rosalía, pois iso é diferente. É diferente, pero eu non sei como fai, utiliza esas palabras en que emocione e os rapaces están ca boca aberta. A súa didáctica, con exemplos, esos exemplos pedagóxicos que é da experiencia que el ten e que el retoma para didácticamente darllos aos rapaces, eu creo que é o que lle fai que el entre e que manteñan a atención e que realmente son enseñanzas. Cando ele explicaba a figura de Rosalía, que era unha das figuras claves, evidentemente, no programa de literatura, pois dicíanos que visitásemos os lugares rosalianos. Claro, naquel momento, a referencia rosaliana que tiñas era a Casa da Matanza en Padrón, non? Pero claro, cando ele explicaba que moito máis tempo que na Casa da Matanza, pois, por exemplo, Rosalía viviu en Castro de Ortoño. Alonso Montero tiña esta capacidade, pero ainda por riba tiña a capacidade de facelo sin unha sola nota na man. Todo isto conducía nunha clase que pasaba como moi rápido. Clases que, por certo, eu sempre digo, que son das poucas que recordo que viñan presenciar alumnos xa non de outros grupos da facultade, de fora da facultade, alumnos de outras especialidades que viñan escoitar as aulas de Alonso Montero. Axudoume a romper con eso que se chama a diglosia, non? Un rapaz de aldea, de lingua materna galego, que non poucas veces se puxera vermello polo seu castrapo ou pola súa geada, non? Entón, bueno, o recoñecer o galego como unha lingua culta, unha lingua digna, unha lingua que xa non era nin a dos pobres económicos, nin a dos pobres na cultura, foi importante. E xunto a eso, ese método que dicimos socrático de dar as claves, de entusiasmar, de cautivar, que é o que primeiro que ten que facer un mestre de verdade. Estableceu un diálogo moito máis personalizado, moi afectuoso, con interese pola persoa do alumno que tiña diante, e preguntoume de onde era, e eu dixenlle que era de Castroverde, de San Paio, e preguntoume cantos habitantes tiña, eu dixenlle que éramos 9 casas, e el díxome que se notaba que aínda era dunha cosmovisión aldea porque contaba o mundo por casas. Entón, agradecerlle esa axuda a recoñecernos en quen somos, porque creo que é moi importante a hora de enfrontar o mundo. Falaba constantemente de que era de Ventosela e había unha grandeza nesas figuras que recuperaba. Falaba de Pedro Petouto como gran amigo dos pobres. Estaba moi preocupada por entender o meu propio contexto. Eu procedo dunha familia de labregos, case que analfabetos. Viví unha situación bastante que ele analizaba, non, a diglosia tal e como ele analizou naqueles anos. Entón, coñecelo, coñecer a súa procedencia, ler o que ele escribiu, permitiume entender o meu contexto e a partir de aí entenderme a min. Iso, creo que máis que a iso non se pode pedirlle a alguén que che explique tamén o que ocorre ao teu redor. E logo, claro, descubrín que eu tamén podía investigar, podía descubrir, e iso é abrir un mundo. Descubrín o poder que teñen as palabras e o poder que temos os seres humanos sobre as palabras e coas palabras. Entón, aí, nesa encrucillada, eu creo que é onde se resolve a singularidade da condición humana. E creo que hasta aí non o descubrira cabalmente, non? Que é algo que ti, como estudosa, como entusiasta da literatura, intúes dunha maneira un pouco vaga, pero que é algo que ves desde fora. E eu creo que con el foi unha inmersión radical nesa encrucillada, en situarte nese punto de inflexión no que ti dominas a palabra, pero descubres que as palabras tamén teñen poder sobre ti como ser humano. É un pedagogo, desde logo, sempre, na cátedra e fora dela, sempre foi un profesor, é un incitador. Sempre sementou moitas inquedanzas nos seus discípulos e nas persoas que o coñeceron. É un sementador de inquedanzas e moitas desas fructifican, claro, en traballos que despois teñen feito os seus alumnos. A min abriume, por exemplo, claro, o mundo da lingua da literatura galega. Eu teño traballado algo en autores como Rosalía, é dicir, esa vía abriume a él.
Eu tiña 20 anos cando el me ofrece participar nun congreso sobre Lorca con un traballo que eu lle presentara como estudante, e eu estive ali en pé de igualdade a todos os expertos que estaban, non? E creo que iso, pois, en alguén como a él, pois denota unha confianza en alguén que era unha cría, pois, absoluta, non? Eu creo que esa certa fascinación tamén pola mocidade é o que o achega e o sigue achegando, non, a xente nova. Recordo fundamentalmente a descoberta que para min supuxo o feito de falarme de Celso Emilio Ferreiro, que é un dos autores aos que me acheguei. A obra literaria de Celso Emilio, nalgúnha medida, non sería o que foi sen que Xesús Alonso Montero estivese nalgúnha medida detrás. Eu creo que é bo para nós tamén e que é bo para todos, ás veces, coñecer as persoas cando xa están de volta e cando xa son capaces incluso de revisar o seu pasado desde a temperanza, non, que dan os anos. Ese é o Alonso Montero que tivemos nós. Ao ano seguinte, que creo que foi o último ano que deu clase, non se cabía na aula. Todo o mundo quería estar nas últimas clases de Alonso Montero. Non é un profesor só da aula. Alonso Montero, a moitos de nós, foinos facendo un seguimento despois de ser graduados na universidade. O primeiro dos meus libros ten o prólogo de Alonso Montero. El veuno presentar cando para ele era un libriño. Ese é Alonso Montero, é o profesor que se preocupou polos seus alumnos máis alá da aula e segue se preocupando. Alonso Montero é un profesor que cando ve que tes un problema, cando percibe que algo non anda ben, é un profesor que aínda hoxe, coa súa idade, te ve en un sitio e che tira pola manga e che di: neno, que che pasa? Eu creo que a memoria dos que fomos os seus alumnos e alumnas é importante, porque se cadra esa memoria que menos pervive na esfera pública, non? Porque logo, claro, todo o que é as publicacións, o Alonso Montero, presidente da Real Academia, vai pasar a historia como un home contradictorio, valente e que non refugou nunca ningún compromiso, mesmo aqueles compromisos que obrigaban a enfrontarse coas súas propias contradiccións. O profesor Xesús Alonso Montero forma parte xa desa alba de gloria da historia de Galicia. É o patriarca da cultura galega, con toda a carga semántica profunda que ten a palabra patriarca. É un deses patriarcas da cultura, navegador de mil mares, que saliu victorioso de mil naufraxios. Como un home que entregou o seu corazón, a súa vida, o seu traballo, a súa enerxía á causa dun país, á ilusión dun país. Un home do Ribeiro que chegou a ser un galego universal, é un mestre realmente excepcional. Como pedagogo, como estudoso da lingua e da cultura galega, pero, sobre todo, como sementador de inquedanzas nos demais. A historia da lingua galega actualmente non sería a mesma sen o que el ten feito polo galego. Meu pai será recordado como unha persona comprometida e entregada. Conseguiu todo, meu pai xa está nos libros de historia. Que máis queres? Gustaríame ser ben recordado. Gustaríame ser recordado como unha persoa decente, como un filólogo brillante, como un orador extraordinario, como un profesor convincente e como un erudito moi erudito. Pero como todo isto é moito, si me recordan como algo erudito, como algo decente, como algo boa persoa e como algo bo profesor, Madia Lego.